sube co teu pai aquí arriba un momento, e dentro do turno das preguntas e últimas explicacións, eu dixenvos que se sente aquí, quer estar de pé ou sentado? Non, pon, bueno. Sente, si quer, sente que... A xente pregunta moito, aquí en Pontevedra queren sabelo todo. Está a Diputación queren saber, está a Policía. Usted a cantos metros mira? Cantos? Metros mira. Poucos. Casi, cando falas con el, hai que discernir a liña patrimonial da liña culta. Pero pouco e ollo pouco. E comer? Pouco tamén. Pouco tamén. Antón Alonso Ríos, conocédelo? Ben. Antón Alonso Ríos, el conoce, porque como se chamaba o de xigente que yo contou? Quen? O aquel que anduvo fuxido en Torroña, na casa de Pepa. Alonso Ríos. Claro, aí había patrimonial que yo contaron onde estivo, pero claro, el cando podía ler ou leronlle a biografía del. Pero a maioría é formado no monte nunha sociedade rural. Eu contaron en Varela, non sei se é verdade isto ou non, que de novo era tan bo, ahora non sei como é, era tan bo de novo e con 50, 60, cando nunha casa había que partir un capital por dúas cousas, por ser xusto e por coñecer ben o territorio, acudían a él, polo menos a pedir consellos. O capital non o perdía, pero porque conoce onde están as... Ese é un problema nas aldeas, sabedelo todo, onde están as tomadas, pero é que pasoume con usted e pasoume con Domingos do Eido Vello, claro, no monte é orografía, pero cando poso catastro, que se pode sobreimpresionar na página da Xunta, aparecíanme 55 tomadas en vilas, e a min dixérame 54 topónimos, faltaba unha. E dixen, mire, a tomada que está por riba da Villeira non me dixo o nome, a tomada do Piño Seco. Son computadores andantes, e o mesmo pasa con el. O de Nexo de Unión, sube ti non, subir unha filla aquí para collerlle a ferramenta. Mirade co que se domina, eu xa sei o que pensastes moito disso, isto ponse o lume. Esa parte sensible que hai debaixo das uñas, alá na aldea dele, na aldea onde casen eu, é o sámago ou sasmo, non lle chega aí. Doeunos máis a nosa vacina que nos puxeron de pequenos que lle doi os cabalos, hai que marcalos, que os agradecen moito despois. Eles, inda que non lle miran a marca, cando nacen para identificar un cabalo, que fan? Pois hai que coller as señas que ten. Que señas ten un cabalo, unha Pois burra as do señas monte? ten un cabalo, un ao mellor ten un luceiro máis grande, outro ten o máis pequeno, outro ten o máis á dereita, outro ten o máis á esquerda, pode ter un pé blanco, pode ter uns peleiros nunha man, en fin, hai 50.000 cousas o que se hai que fijar moi ben sempre nas señas que ten, porque ao mellor despois, cando chega o día do curro, coinciden que ao mellor hai dúas iguales. Entonces, pero unha sempre ten un algo diferente da outra. E apuntaba ou memorizaban? Bueno, o que tiña moitos apuntaba, os que tiñan boa memoria, pois non apuntábamos. Te apuntaba ou tiña boa memoria? Non, eu tiña bastante boa memoria. Como lle chaman a isto en Varedo? Isto en Varedo chamámoslle unha vara de encabrestar, pero nas outras parroquias chamanlle unha jalla. Isto era para... Porque antiguamente isto non movía. Era isto, con dous gallos aquí, que nacían na planta, que se cortaban, entón a corda iba aquí, non? No medio dos dous gallos, non había isto. Agora, desde que quizá na casa onde eu nací serían os primeiros ranchos destes que viñeron ao monte. El naceu na Casa das Xestas, a última de Varedo. Sí. Iso é fácil de poñer ou non? Eu non sei se é fácil de poñer ou... Sí, isto é facilísimo. Depois hai que entrar nun curro con 500 burras, antes separanlle as crías para que non as machaquen. Sí, primeiro hai que separar as crías, agora márcanse por se hai algunha equivocación, Córtase o pelo. márcase ca tixeira, o pelo, ponse a marca de cada un, porque así dá tempo a
corregir, chamar a atención a fulano, decir, coño, tú estás equivocado por esto, por esto. Ahora vamos a esto. Esto es facilísimo. Esto es así. Esto montase desta forma. Isto colle as orellas aquí dentro. Despois cálcase para baixo e isto pasa por baixo do hocico e quedalle isto enganchado aquí. Usted era hábil niso ou non? Bastante. No, figuramos que hai que meterse no medio de 500 burras que podían entrar en Torroña ou en Mougás. Isto según se lle gusta a fulano o hobby que teña por isto, non? Eu isto sempre o tuve como un hobby. Como se fora un hobby para min. A min, quanto máis no medio delas estaba máis seguro. No medio que retirado. Porque como Dios está retirado, se che dan... Hai que estar pegados as patas. Se anda pegados a elas, pois non lle dá tempo a que che alcancen. Poden che dar... Xerellas unha vez unha couza ou non? Bueno, andando no medio da fariña manchas non sempre. Bueno, despois, a función dos curros era desparasitalos, era seleccionalos, vender as burras vellas e rapalos para que puderan pasar o ano. Isto é para cortar as clines. Entonces, claro, que era a súa práctica porque elas tanto levantanse de mans como fan calquer cousa, pero bueno, este é para cortar as clines. Tanto no rabo como na cabeza, deixalas bonitas. Sí. No, deixalas bonitas non, máis ben por sacarle, porque senón alía, pois, apoderase a miseria delas de carrapatas e iso, non? Por iso. Oxe dalle pastillas, pareme ou non? Sí, no, dáselle un líquido, oxe dáselle un líquido, límpianse, hai que nas desparasita, hai que... Teñen burras no monte ainda ustedes ou non? Sí. Quen corre con elas, Emilio? Emilio. As fillas nada, iso é como... No, a mí non me dá un ancho. Bueno, pois, ele de Baredo, que na parroquia está máis ao norte, na Serra da Groba, xa en Cabo Silleiro, e chegaba a ter, ti cando chegas a festa dos curros, un en Mougás, pegado a Baredo, outro en Torroña e outro sur de todo na Valga. Pensade que chegou a haber 2.500 burras no monte. Oxe quedan 1.000 este inverno acabarán quedando 700 e moi debilitadas. Nesa festa xuntábanse xente de 15 ou 20 parroquias con distintas falas. No, dame de aí. Con distintas falas hai que facer o que se chama o cordón, que ás 8 ou 9 da mañán en pedras, en sitios outeiros significativos. Aí están as parroquias todas cantas. Isto de que usted que foi vicepresidente de algo disto? Oi, fixen. Está no ano 66 isto. Sí, bueno, isto é un documento que hai que roubarlle ou escanearlle, podemos escanearlle e está. Non é documento ningún. No, isto é un documento, os nomes, Eduardo Fagundes, este sería de Burgueira. Sí, xa está. Non o pode negar. Están as parroquias primeiro. E tedes parroquia, persoas e a marca ao lado. Unha ferradura, unha cruz. Isto é os petrolíferos de Termo... Os ganaderos que había de todas as parroquias. Pensade que se pasaron de 200 e pico a 60 e tantos. É un patrimonio que... Home, hai esperanza de que hai xente moi nova agora, con 30 e tantos, 40 e tantos anos, sobre todo en Baredo, en Baíña, que quere manter, pero xa hai aldeas enteiras onde non queda ningún propietario. Isto foi feito no ano 66. Tiña un ano. E usted 36, que nos collera. Eu tiña un pouco máis. Sí. Isto foi feito no ano 66 porque sempre me gustou ter unha relación de marcas das burras do monte. E naquela, como eu era o vicepresidente da asociación, pois, gustoume sempre ter unha relación. Onde se reunían para falar das burras, primeiro? Primeiro, na Campana. En un sitio central na serra, equidistante. E agora... E logo despois, pola comunidade que se chegaba co coche, porque ali non había carretera, non había pista, había que ir a cabalo, a pé.
Ahora pola comunidade faise na Cruz de Pau. Con 3 mámoas, sitio central umbilical da serra. Pois está casi. Sí, equidistante dun lado do outro. Sí. Bueno, sentes un momento. Si tedes algunha pregunta para min que saiba responder ou para el, non sei se queda... Xefa. Repíteme ti, Que lle repita eu, sí. Isto é o micro que tedes para preguntar.